Porto Marín. Á beira do Miño, entre Paradela e Palas, estaba Porto Marín. É unha palabra que mesmo para un leigo en filoloxía ten unha aparencia de ser un composto cuxo primeiro elemento nos parece familiar, Porto, seguido dun segundo elemento máis opaco, Marín. Imos referirnos primeiro ao segundo elemento, Marín, que aparece 5 veces no noso nomenclátor, unha deles como nome dun concello ben coñecido. Pero, ademais, atopámolo como terminación doutros nomes de lugar. Vilamarín, 6 veces, Fonte Marín, unha vez, e Lamamarín, unha vez. Os 13 nomes remiten a un nome de persoa latino, Marinus, que deu en galego Mariño, que é nome persoal e apelido. Da súa forma en xenitivo, Marini, proceden o marín do noso topónimo. Un mariño, polo tanto, que era posesor do designado pola palabra que está á esquerda, que ás veces desapareceu, como é no caso dos 5 marín que aparecen illados, e que foron antes seguramente Vila Marini. E o outro elemento do noso topónimo é un pouco máis complicado. Ten moito parecido co latín portus, que é antecesor do noso porto, sitio na beira do mar, onde amarran os barcos. Pero semánticamente este sentido non explica moi ben o porto do noso topónimo, porque Marín, á altura de Porto Marín, non era navegable, como é o Rin ou como é o Danubio. Pero hai outro sentido da palabra porto que se rexistra nas linguas románicas dos Pirineos para acá, que significa abertura, paso. Por exemplo, o que aparece en topónimos como o que está no camiño, Saint-Jean-de-Pied-de-Port, ou nomes ou moitos portos que hai no noso nomenclátor terra adentro, non á beira do mar. O filólogo catalán Joan Coromines estuda a palabra no seu dicionario crítico etimolóxico e para esta segunda acepción formula unha hipótese de que é que na lingua céltica hispánica debeu de haber un portus descendente da mesma palabra indoeuropea que deu nas linguas itálicas portus, porto marítimo, só que aquí co sentido de paso ou vao. Sería a mesma palabra que aparece como segundo elemento no topónimo inglés Oxford, vao de bois, de oxna, boi e ford, paso, correspondente exactamente ao noso porto ou vao. E se fose así, Porto Marín puido ser un vao propiedade ou atendido por un señor que se chamaba Mariño. E é unha hipótese quizáis máis atendible que a do porto, que fose un porto de verdade. No 893 aparece a primeira datación da existencia deste topónimo en terra Portomarini, Ecclesiam Sancti Maria de Mougani, que nos di claramente que se trataba deste Porto Marín.